visto. Kevin Shaolin. Dalle, Jackie Chan, dalle, Bruce Lee, dalle, outra patada voladora. Mira como lle rompo o brazo como se fose unha barra de pan. Como molan estas pelis, papá. Sí, moitísimo, e serven para educar en valores adecuados ás novas xeracións, home, a importancia da amistade, do compañeirismo, da xustiza, da moral, da ética. Bueno, e a importancia tamén de dar unha patada a tempo na cabeza para acabar co repugnante. A mí moito me molaba aprender artes marciais, papá? Sí, claro, tamén che molaba ir ás clases de natación, ata que che botaron os 2 días por mexar na piscina, payaso. Bueno, iso foi unha injusticia, porque todo o mundo mexa nas piscinas. Xame, pero non de fora para dentro. A ti. Ou como cando quixeches ir ás clases de fotografía e che chimparon por sacarlle fotos ao teu cu na mai. Iso foi porque non entendían a miña arte, Pero eu quero aprender artes marciais, papá, en serio, cho digo. Sí? Sí. Seguro? Seguro. Pois mira, mañán falo co Chino Yun e apúntote que ele dá clases. Vai, hola, ven, va! O meu fillo vai ser o Chuck Norris de Lameiro. Xame, sí, xa veredes, Estou seguro que o chamou Dios polo camiño das artes marciales, segurísimo. Iso é unha merda. Sí, que é un timo, Milucho. Sí, mira, fíxate, o Chino Yun díxome que indei a tardar 3 anos en poder dar patadas voadoras. E polo de agora, o máis importante era concentrarse. Sí, concentrarse, é como pensar, pero moito máis aburrido. Sí, bueno, espera, e doume un libro. Eu que quere, eu que sei que quere que faga co libro. Claro, para que vou querer eu? Mira, díxome que o máis importante no das artes marciais é respetar ao enemigo. Sí, e respetar os máis débiles. Home, pero, por favor, a onde vas con esa mentalidade? Sí, vou pasar de ir, Claro que paso. O que vou facer é que non lle vou contar aos meus pais e así quedo cos cartos. Claro, e xa inventarei algo para que me crean. Pois a ver canto tempo aguantas ti nas artes marciais esas. E ti, Moncho, que? Non tiñas outra cousa que meternos en máis gastos, non? Tan ignorantes. A educación non é un gasto, mira, é un investimento. E que tipo de educación son esas clases, se pode saber? Kevin, explícalle a tua nai os beneficios desas clases, veña. Sí. Ben, eu poderíase dicir que estou catalogado como unha arma branca. Iso é debido porque son un peligro para a sociedade polos meus coñecementos nas artes marciais. Impresionante, impresionante, é un libro aberto. Poderíase dicir, mamá, que eu son unha arma de matar. Unha arma de matar, Tan orgulloso estou de ti, nene. Vaya parva. Como que unha parvada, mamá? Mira, ves esta barra de pan? Lembras o que facía Bruce Lee nas películas? Increíble, increíble. Viches iso, mamá? Pois iso fíxeno cunha barra de pan e podería facelo con un brazo humano. Que digo con dou? Iso que foi? Iso foi, mamá, que me dou unha patada voadora. Que orgulloso estaba do meu Kevin José. Podía romper 2 brazos ao mesmo tempo. E iso valeche para moito na vida. Porque tiño autocontrol, que se non podería facer o meu toque da morte. Así, é como é. Mira, é así. É un toque que consiste en 3 golpes no corpo dunha persoa e así mato-a en 3 momentos distintos. Pero, mira, tens que controlarte, fillo, ni se te ocorra facelo, porque se non... Ti crees niso, Moncho? Kevin, remata de comer dun palo. Mira, non o provoques, Kevin, por favor. Autocontrol, sí? Vale, intentarei, pero non respondo, Que, por certo, o Chino Yun subiu o prezo das clases. Que? Si, tedesme que dar máis cartos. Sí, home, si, o carallo 29. Autocontrol, Toma, despois de máis. Vale. Será posible? Elvira estaba xogando con lume. Se non cree no golpe da morte, en que cree? O Chino Yun está creando un monstro. Eu teño algo de admiración a Kevin, pero tamén lle teño algo de medo. Desde que o Kevin vai ás clases de artes marciais co Chino Yun, a miña vida é un sen viviro. E iso? Se non fago o que el me manda, é capaz de practicar comigo o toque da morte. Iso é porque ti és un paro, home, por favor. Ti falas porque non o viches, Puscas. É algo terrorífico, digo eu. Véselle na cara que é capaz de acabar con quen queira, sen esforzo. Non será para tanto.
Nada que non se poida solucionar co famoso pico de lameiro. Xa sabes, perdoa, rapaz, non imos pelexar por unha parvada de nada. Bumba! Cabezazo no nariz e listo. Que se funciona sempre. E por moito que digas, eu non lle teño medo ningún ao teu Kevin, que non son os miñas xoias como a ti. Nin eu. Non son moito de meterme en pelexas porque teño medo de perder o control e matar o meu contrincante. Que se non? Que se non que, ó? Que se non que, Lina? Que ti és o primeiro que se tira ao chan cada vez que hai unha pelexa. Porque iso é unha estrategia defensiva. Cala a boca, me vas falades por non estar calado. O meu Kevin é un perigo público, chaval. Un perigo público, unha máquina de matar. Pero non tardaron moito en comprobar que todo o que eu dicía era certo. Home, aí ven a tua máquina de matar. Que pasa, Kevin? Teu pai di que és un perigo público. Bueno, non me gusta falar das miñas habilidades. Claro que sí, neno. Hai que cambiar de tema, Pois, cas, ponme un refresco. Home, por suposto, arma letal 4. Parade que vos vai matar, Parade. Puscas, sabías que non che vou pagar o refresco, non? Non, non sabía. Ti sabías o que pasa nesta casa se non se paga, verdad? Moi ben, vos o quixéstedes. Quedaron aterrorizados. Bailaban as perniñas co medo. Agora sí que me querían, carallo. Tranquilo, Kevin. Non tes problema porque xa arreglo con teu pai, xa estás invitado, Se non te preocupes. Invítote. Bueno, porque teño autocontrol, que si non xa veríades. Vou dar unha volta. Miña nai, que medo, Nunca vi nada igual. Víaselle nos ollos que é un auténtico asasino. Miña vida pasei tanto medo. A ti, Galeno, que dis? Coido que me sei por min. Menos mal que ten autocontrol, que senón sabe Dios que lles podería pasar a eses insensatos. Pero cada vez a cousa ia a peor. Non quero ver isto, cambia de canal. Cala a boca, que son pimpinela inútil. Cala aquí. Sí, tranquilo. Aquelo era terrible, pero calquera lle dicía nada. ¿Qué, Moncho? Mira, No me mates, por favor. Aparta de ahí, caramba, qué nocio. Non me babe la chaqueta. Perdón, don Anselmo, perdón, é que últimamente sobresalto má mínima. É que estou nun sen vivir. Teño un medo negro ao toque de Kevin. Non me extraña. Outro día no bar deixoume asustado o teu fillo que te medo. Estou pensando seriamente en contratalo como meu escolta privado. Xa, é o que é. O meu é un sen vivir. Mira, agora mesmo vou chamar o Chino Yun e voulle cantar aos 40. Non lle penso pagar ni un peso máis polas clases de Kevin. Eu quería que aprendera artes marciales, non que teña que andar eu escapando dele. Macho, moi ben, imponte, con carácter. Chino Yun, sí, mira, son Moncho. Soy o pai de Kevin. Mira unha cousa, non che penso pagar un peso máis, oíche? Ni un peso máis, vale? Como? Resulta que o moi desgraciado, na máis que foi unha vez, unha soa vez, as clases do Chino Yun. Pero os cartos que lle demos quedou con eles, que nos devolveu. Estas non me gustan, ábreme outro paquete. Son todos iguais. Kevin, o Chino Yun díxonos que non fuches nin a unha das clases. Onde metiche os cartos que che demos? Mira, non me provoques, que a ver si vou a pasar do autocontrol, Mira, para xa co autocontrol, vouche dar eu a ti autocontrol. Cago hasta no autocontrol, Ai, que che pariu. Pero mamá, pero... Vaya tunda lle meteu. O Kevin non sabía nin onde meterse. Inventou do golpe da morte para facer o que lle saía da gana. O que pasa é que non contou co poder de Elvira, Vaya remazo lle meteu a ti. E a min eso deu unha idea para sacar tallada. Sí, o que eu che diga, Milucho, miña nai é moito máis poderosa que o Chino Yun. É unha máquina de matar, sí. Fíxate, meu pai está pensando en organizar unhas clases de defensa persoal que vai dar ela. Sí, bueno, e ata don Anselmo vai na contratar de escolta.
Home, claro, descolta, sí. Vale. Vale, pois xa te apunto. Si eu xa habrá sitio, pero non te preocupes que eu xa miro de que te podas apuntar. Veña. Chao, Milucho. Chao. Elvira executiva. ¡Hala! Pero vamos a ver, Moncho, como non vou estar cabreado? Ti sabes lo que me fixeches? Fixen as contas, como sempre. Pero que contas como sempre nen que nada, Moncho. Se estou na túa casa a estas horas é porque a situación é moi grave, Moncho, moi grave. Eu, don Anselmo, pagando impostos. Se paga moito é porque tamén gañou moito, don Anselmo? Vamos a ver, Moncho, vamos a ver. Que clase de lógica é esa? Ti que pensas que estamos en Almaria? Moncho, entérate de como van as cousas. Os impostos son para os asalariados, para a xente como ti, incapaz e xente que non é creativa. Os ricos non pagamos impostos, Moncho, porque necesitamos eses cartos para xenerar riqueza, para crear postos de traballo, Moncho. O que pasa que ti es un burro que non te enteras de nada. Pero que os números son os que son, tan claros. Moncho, que claros nin que nada. O que pasa que ti non sabes nada de contabilidade creativa. Non sabes camuflar nin carto cero, caramba. Es un burro, veña, hornea, Moncho, que non vas para outra cousa. A ver, don Anselmo, aquí lle traio algo para picar. Grazas, Elvira, pero non creo que poda. Co desgusto que teño non me entra nada. E logo? O idiota do teu marido, que fixo unhas contas que casi me arruinan. Que me vai contar, don Anselmo? Que me vai contar? A ver, déxeme ver. Que vas a ver, ti se non tens nin idea. Está calado, Moncho? Polo visto, despois de 20 anos facendo a lista da compra, Elvira foi desenvolvendo certas habilidades contables. A ver, don Anselmo, voulle explicar outra vez. Vostede paga impostos segundo o que gaña. Pois o que ten que facer é gañar menos. Gañar menos? ¡Ja! ¡Ala! Outra comunista! Non, a ver, ten que finxir que gaña menos. Facer como se gañase menos cartos. Pero vamos a ver, Elvira, iso como se fai? Pois moi fácil. Todo isto de aquí son gastos. Se vostede gasta, non paga impostos. Claro, non me ingreso. E máis, o mellor ainda lle devolven cartos. Quen? Eles. Eles a min devolvenme cartos. Se me fai caso, sí. Dixen que ela tampouco valía para iso. Elvira, desde mañá mesmo quero que te encargues ti da contabilidade de todas as miñas empresas. E sobre todo que este idiota non volva a tocar un número. Deixa. Que non toque un número. Tranquila, miña. Pois mira, mellor para min, menos traballo. Mala que aquí en Lameiro todo se sabe, carallo. A xente é moi amiga de participar. De participar na vida dos outros. Sí, xo teño. Si, xo apuntei. Veña, vale, grazas, Elvira, o que ti digas. Sí. Veña, moi ben. Xa, cando queiras pasar por aquí, pola taberna, xa sabes que estás convidado ao que queiras. Veña, grazas, un bico, Elvira. Que? Solucionado? Totalmente. Díxome Elvira que eu, co problema que estaba tendo, era unha mala xestión de stocks. Que eso quere decir que cando fago pedido da mercancía non se pode pedir así a lo loco, se non tens que ir pedindo según se vai consumindo. Dios, é moita maravilla, Elvira. Cala a boca, home, que maravilla nin que nada. Eso veo un cego. Dicía cho calquera. Pues... tampouco te pases, Que a min a túa Elvira solucionou a economía familiar nun plis-plas. Outra vaca no millo. Eso o único que fixo foi cambiarche a compañía de móvil. Parecerá que se pouco. Pero ti eres moi listo. Por prova ti a chamar a Movistar. Chama ti, porque ti eres moi espabilado. A ver se eres capaz de pasar a barrera de robots que teñes. Entendes? E eres marque uno, se non marca... Eres ti moi listo. Chama a ver. Como xa pasara tantas e tantas veces en Lameiro, o asunto disparouse. 2 semanas despois, Elvira xa parecía Angela Merkel. Sí, don Anselmo, sí. Págame caso, Vostede axusta os prezos cos proveedores e xa verá como non lle queda outra que pasar polo aro. Perdoe un momentiño que teño outra chamada, sí? Dígame. Hola, señor Jung, que tal? Sí. Ajá. Entendido. Pois o meu consello é que despida inmediatamente os ecuatorianos. Sí. Exacto, recortes de plantilla, máis horas de traballo e nada de pagas extras. A ver, don Anselmo, xa estou con vostede, dígame. A miña propia esposa
convertida en gurú do capitalismo salvaxe. E o peor xa non é que botar a xente á rúa ou que arruinar a familias enteiras, non, xa o de menos. O peor é que a oleada de recortes chegou tamén ao lecho matrimonial. Elviriña, apaga ese chisme, que hai aquí outro chisme esperando por ti. Ai, Moncho, para! Que non se che ocorra chamar de chisme a un Intel 5 con 4 gigas de RAM, 5 son as semanas que me veo ao pan pedirme, claro. A ver, Elviriña, por favor. Moncho, para! Mañá marcho de viaxe e aínda teño moitos detalles que axustar. Veña, durme. Marchou para Bilbao, a tipa. A non sei que dun congreso de emprendedores. Xa verás como ven con novas técnicas para a contabilidade doméstica. O que tiña que vir cun golpe na cabeza, a ver se lle pasaba toda esa parvada. Parvada é o que diste. Ti si que dis parvadas. Mire, justa chuviño que estás tomando. Justache. Pois é grazas a Elvira, entendes? Porque agora non tens que beber caducao, porque eu sei controlar con cabeciña os meus stocks. Entendes? Claro, stocks e merda toda esa. Que maravilla, Diango, que vos ten o tipo... Anchou algo, tal así do lombo, pero que maravilla. Grazas, Kevin, grazas por quedar comigo esta noite. E ver o lugar... Son máis de 20 anos vendo o lugar con Elvira, con tua nai. E claro, agora quedar así só non é o mesmo. Non pasa nada, papá, a mí non me importa, Total, o botellón a ton e media non colle ritmo. Maravilla, vos sí que vos sabedes divertir, non nós. Mira pa mí, non te cases, fillo, non te cases. Non cometas ese erro. Levanta o nai. Hola. Hola, cariño. Que tal? Como estades? Eu veño reventada. Senta tranquila que está empezando o luar e ainda o colles. Estás de broma, Moncho. Vou fer algo de sushi que collín no aeroporto e vou para a cama. Que dixo que ia cear? Sushi ou chuchi ou algo, eu que sei. Chuches! Sí, será eso, sí, será. Logo, esta muller non a coñezo, Yo sei quen la ha visto e quen la ve. O que era esta muller, Dios mío, ese caldo que facía. Aconsella a Lameiro políticas neoliberais, descoida a súa vida sexual, ou sexa a miña, deixa de ver luar os venres e os domingos, e botas a comida basura, que iso xa é o último. Coincidiredes comigo que a cousa estaba pasando de castaño ao escuro. Elvira, temos que falar. Sí, dime. Non, así non, que isto é importante, tesme que facer caso. Sí, que te atendo, sí. O Deportivo fichou a Messi e Iniesta, que me digas? Que ben, que boa idea. Bueno, xa está ben, home, acabouse. Isto non pode seguir así. Menos fumes, e baixa, que estou intentando concentrarme nos mercados de futuro e non che estou para impertinencias, Mercado nin que futuro, muller, que mercado nin que futuro. Mira, Elviriña, cariño, ti sempre fuches máis do feirón de Vimianzo, da feira de Santa Comba, cousa cativa. Tes de que centrar, Elvira, tes de que centrar. A ver, Monchiño, voucho dicir por última vez. Aquí é que gaño os cartos son eu. E mentres a cousa siga así, ti frega los platos e cala a boca. E agora disculpa que teño que facer unha chamada importante. Hello? Helmut? Hi, Elvira from Spain. Yes. Así que, mentres que ela gañase cartos, a cousa ia seguir así, non? Pois moi ben, home. Había de deixar de gañar cartos inmediatamente. Sí, señor Jung, xa sei que parece increíble, pero foi o que me dixo ela, Dille ao chino Jung que poña polo legal os ecuatorianos todos, toditos, que non quede ningún. Sí, é unha lástima, home, pero cousas dos mercados, que lle vou facer? Ui, espera que teño unha chamada por outra liña. Hola? Hola, Puscas, que tal, home, son Moncho, chameiche de parte de Elvira, porque díxome ela que compres caña da ulla. Caña da ulla da máis cara, Sí. Pois non sei, amigo, non sei se que é cousa de Europa e dos futuros. Pero xa sabes, os mercados, como hai que nos entende. Sí, ala, deixote que teño que falar con don Anselmo ainda. Ala, hasta logo. Don Anselmo meteu o fondo de pensións en Payasos en Fronteiras. O Chino Jun perdeu unha millonada en Seguridade Social e eu non podo entrar no Puscas unha temporadiña, ata que se lle pase o cabreo. Pero ao cabo de 2 semanas, Elvira deixou de rosmar e ali estábamos. Un venres máis diante da tele. Chiño, a pensar que xa non me gustaba ningún lugar. Estabas pasando unha crise, cariño. Que ten máis voltas, que xa pasou. Menos mal que me sacaches daquilo, É que o capitalismo neoliberal é moi adictivo, Xa, muller, xa, mira que cara lle está quedando a botín, que parece Nosferatu.
E quen cantará ao final hoxe? A ver, Dios, Diango, mas sempre. E que lle marcharía? No, ele non marcha ata que acabe o luar. Polo visto é cando colle forza o botellón. Ah, Veña, chao por hilada, marcho, E non me esperes desperto, non te drogues! Con Monxo non levará, claro. O segredo de Puscas. ¡Vamos! ¡Veña arriba! Vai ser a bomba, está o campo a reventar, cara. Mira pa aí. A mí, Moncho, que partidos de non se ven todos os Hombre, días. claro, veña, Puscas, pon outros viños e centro, ata que vai a empezar. Pero que faz? Pois aquí non se vai ver partido ningún. E por qué, home? Porque teño que pechar, que teño cosas que facer, tens que marchar. Cousas que facer. Tío, que tens que facer é puñer 2 viños e darlle o mando. Que non, Lino, estou che dicindo que vou pechar, así que fora. Isto é increíble. Un Lugo Villarreal, Un Lugo Villarreal que é unha maravilla no mundo do fútbol. Ti non entendes nada. Isto é unha metáfora entre o novo rico vido a menos e a ilusión da cidade amurallada, cuna do pulpo. Isto é unha maravilla, home, por Que favor. non entende nada eres ti. Estou che dicindo que teño que pechar, así que fora, os dous. Pero Pusquiña, sabe? Pero posquiñas nada, fora, non entendedes o español. Moi ben, pero digo unha cousa. Como vais o Lugo pola tua culpa... Mira, Lino, Puscas leva uns días moi raro. Bueno, raro xa foi toda a vida, home, pero... Non sei, desta vez é diferente. A ver, para un home que xogou media vida en terceira regional como el, un Lugo Villarreal tiña que ser irresistible. Nin sequera disfrutei do partido. Xa me dirás. Algo lle pasa, Moncho. Non sei que terá, pero algo lle pasa. Puscas sempre foi moi arroutado, pero o de hoxe non é normal, Pero se ten un problema, debería contalo. Somos amigos ou non? Bueno, que problema vai ter? Non ten fillo, non ten muller, e ainda por riba ten un bar para el, propio del. Esa vida é redonda. Pois algo hai, Moncho. Algo hai. E non vai ser calquer cousa. Seguro que hai algo turbio por aí. Como que turbio? En que estás pensando, Lino? Non o sei, Moncho, non o sei. Entendes? O que si sei é que non podemos seguir así, pendentes de que nos boten do bar en calquer momento. Que iso non é vida nin é nada, home. Por favor. O home necesita unha estabilidade. A parte da filosofía de Lino, estaba claro que era moita hora de falar con Puscas para brindarlle o noso apoio, o noso cariño, que somos amigos do que somos. Ou polo menos de dicirlle que non nos podía botar do bar así como así. como me volvades a preguntar o mesmo, collo vos os dous pola chepa e poño vos na rúa, entendido? Pero, verame, non é preguntar por preguntar, entende? Non é por falar de calquera cousa, é que estamos preocupados por ti. Se estás preocupado, preocúpate polo cambio climático, ou polas baleas ou por esas caralladas, entendes? Isto é un problema meu. Pero vamos a ver, Puscas, o único que te estamos dicindo é que se tes un problema, podes contar con nós. Aí está, home, aí está. Todos para uno e uno para todos, como os tres evangelistas. Como evangelista, Moncho, os tres eran mosqueteiros, tres No, mosqueteiros. me cala a saber ti. Os mosqueteiros eran 4 toda a vida. Que dis, Puscas, que dis? Digo que é un problema meu, ou non entendedes? Que vos non poder facer nada, home. Bueno, iso xa se verá, que tes falta de cartos. Non son os cartos. Menos mal. Pois logo, se non hai problema de cartos, conta comigo po que queiras, Moncho, eu non sei como explicarme. Que ti non me podes axudar. Que é un problema que teño que solucionar eu e punto, entendedes? A ver, entón foi algo que xurdeu así nos últimos días. Foi de repente. Tu terás un serpullido. Non, Lino, non é un serpullido. É algo moito máis forte. Algo que volveu á miña vida e que teño que enfrentarme. Un vicio do pasado. Un vicio do pasado. No primeiro momento pensei no fútbol modesto. Seu de sempre, toda a vida. Xa estaba vendo correr a banda outra vez, pero visto o pouco que lle interesou o partido do outro día, claro, descartei o fútbol. E aí empezaron as teorías. Moncho, se non é o fútbol, nin son cartos, só pode haber unha solución. E cal? Unha muller. Unha muller do pasado de Puscas. Como non sexa a nai, don Anselmo... Que pouco mundo tes. Todos temos segredos. É seguro que o segredo do pasado de Puscas é unha muller. Agora habería que saber que tipo de muller. Tal vez unha solteira. Ou unha viúva. Podería ser unha casada. Ou unha mulata.
Quizáis unha vikinga monstruosa, ou unha filipina recortadiña, tal vez unhas trillizas asiáticas, ou unha colexiala japonesa con coletas e unha minifalda por aquí. Mulleres petacetas. Para que despois digan que a pornografía non é cultura, non, home, non. Se non estivo 20 minutos, 20 minutos do Anselmo repasando toda canta categoría de chavalas hai no mundo, non estivo nada. Bueno, pero ainda hai máis teorías. Pois é, sei o que lle pasa. Seguro que Puskas perdeu a fórmula secreta dos callos e por iso anda preocupado. Cala a boca, Kevin, cala a boca. Mira, todo o mundo sabe que a fórmula secreta dos callos de Puskas limítase a botar todo canto bicho aparece morto na beira. Así lle quedan vos tamén, Pois é así, seguro que a Puskas... Deixade de dicir parvadas. Eu ben sei o que lle pasa a Puskas. O que pasa é que non o podo dicir. O que lle pasa a Puskas é serio. Serio e delicado. Serio e delicado. Bueno, pois, se non mo quere contar, que non mo conte, home. Alá ela cos seus chismes. A min pouco me importan. A ver, Elviriña, por favor, mira, que che costa, que che costa? Que non, Moncho, que non. Que xa che dixen que non. Se Puskas non quere que se saiba, hai que respetalo. Respetala. Que non ves que non ten nada na cabeza, que é un ignorante, un tufa. Como que saberá de lo que é o respeto. Ele non sabe o que lle convén e o que non. Veña, dimo a mí, son só. Que non, Moncho. Ademais xa che dixen que é un asunto delicado. Sabe o que di don Anselmo? Que é cousa de mulleres. Xa estamos coa parvada de sempre. Pois mira, non é cousa de mulleres, é cousa de homes. Cousa de homes? Sí, Moncho, de homes. Aí foi cando me empecé a preocupar de verdade. E se todas aquelas categorías de chavalas das que falaba don Anselmo se quedaban cortas? E se en vez dunha muller estábamos falando dun home? Non pode ser, Moncho, non pode ser. Sí, home, que sí, penso ben, encaixa todo. O tipo estivo embarcado, non? E nos barcos non hai mulleres. Pois xa está, é coas películas de gladiadores, cae a pastilla de xabrón, o chan e veña, pumba, hai que enchufalo onde sea. Este é así, home con home, non máis. Non vai estar Puskas con outro home, Sí, home, que sí. Só dixo eu. Un asunto do pasado, Unha cousa delicada, un tema turbio. Que pasa aquí? O propio Puskas dixo que era un vicio. Mamai. Sí, no, pero tamén che digo outra cousa, Isto, para min, acaba aquí. Non penso falar do tema nunca máis, quero borralo da cabeza. Rapaces, teño que comentarvos algo. A nós, pero non tes por que, home, Pusquiñas, cada un ten a súa vida e a abondo ten con ela, carallo. Xa sei. Pero tiña razón, somos amigos e vou volo contar todo. Bueno, tampouco te precipites, Puskas, home. Tampouco hai necesidade de que os saibamos todos uns dos outros. Que sí, que eu non podo ter segredos con vos. Bueno, vale, home, pois xa está, se o queres contar, faino, pero tampouco vai a só detalle, non hai por que entrar así, ao grandes. Non, que vos vou contar todo. Ademais, vamos ensinar o que facía. E o que fago. E como fago. No, iso... Sí, que sí. No, iso sí. Cuidado por aquí. Lino máis eu levamos aturando a Puskas toda a vida, desde que éramos cativos. Vamos preparados para escoitar calquera cousa. Ou case calquera cousa. Fago encaixe de bolillo. Encaixe? Este é o vicio escuro do pasado. Sí, é que cando un se mete no encaixe, pois, engancha, como unha droga. É difícil de sair. Aí atrás, poden sair, pero o vicio sempre volve. Sai Pero isto non é vicio ningún, home, non é mala cousa. E nós que pensábamos que estaba... Que pensabades que iba? Algo terrible, unha cousa. Que? Facías... calceta. Como? Pensastes vos que facía calceta? Pero que a mí sorprendes vos? Como vou facer eu calceta? Pero mira, non vos poño fora a base de hostias porque sodes conocido. Como calceta eu? Pero vos que, ao mellor un día dasme por planchar. Vos estades tontos ou que? Como se puxo, tipo, estaba ofendidísimo. Pero en canto se lle pasou o cabreo polo da calceta,
invitounos a compartir o vicio do encaixe. E digos unha cousa, atrapa, Moncho, ten cuidado aí, home, cuidado co trenzado, non ves? Para que quede fina a gasilla, tens que ter máis xeito aí. Home, pero que non é fácil, Puscas. Para mí sí, porque como teño manos de pianista. Calao, Richard Clayderman, está calao, anda. Falan das tragaperras, falan dos culebróns, do golf... Veña, home, veña. Para vicio bonito, bonito, o encaixe de bolillos. Bonito e práctico. Mirade pa aquí.